Ribeira sumarase ao ambiente do Mundial de Fútbol cunha gran pantalla para seguir o partido de cuartos de final entre España e Bélxica. O Concello fai un chamamento á veciñanza para animar conxuntamente á selección española. A praza do Concello converterase este venres nun gran punto de encontro para os afeccionados ao fútbol. O Concello de Ribeira instalará unha pantalla xigante para seguir en directo o encontro entre España e Bélxica, unha iniciativa coa que busca reunir a veciñanza arredor da selección no seu camiño cara ás semifinais do Mundial. Sí, era algo que xa viñan demandando tanto os cativos como xa xente xa adulta, de que era eso, de que España queremos que temos unha selección forte, que está facendo un gran mundial e que, bueno, que sería como facer piña na nosa cidade, pois eso vai a facer que todos empurremos a que a nosa selección de fútbol pois poda acadar, esperemos que as semifinais e logo a final. A pantalla instalarase na praza do Concello e estará preparada antes do inicio do encontro. O obxectivo é que centos de persoas poidan vivir xuntas unha cita histórica para o fútbol español. A instalación desta pantalla será na praza do Concello, ali a instalarán mañán pola tarde, poñerase son tamén, esperemos que a xente encha toda esa praza para todos en armonía e todos alentando a nosa selección, pois fagamos que, como dixen antes, chegue a semifinais e logo xa un pasiño máis que estamos aí ao ladiño da final e repetir aquel hito histórico do ano 2010. No Concello xa pensan tamén nos seguintes partidos. Se España supera os cuartos de final, a intención é repetir a experiencia tanto nas semifinais como nunha hipotética final. Estáse xa baraxando, primeiro vamos, como digo, eu pasiño a pasiño, porque pode pasar de todo mañán, pero no caso de gañar que xa estamos tratando de ter xa todo amarrado, porque se nas cuartos de final alentamos a nosa selección, en semifinales habría que alentala un pouquiño máis, e na gran final, se chegamos, pois é algo que creo que todo español pois se ten que sentir orgulloso de cando un equipo da súa nación pois chega a unha final e a gaña. Desde o Concello animan a cidadanía a acudir á praza do Concello para apoiar a selección española e vivir en comunidade unha cita que agardan poida ser o primeiro paso cara a unha nova final mundialista.